Xa empezaron a traballar as 11 comisións encargadas de renovar o Plan Xeral de Normalización Lingüística. As persoas responsables de cada área reuníronse esta mesma semana xunto co coordinador das comisións. El é Manuel González, catedrático da Universidade de Santiago de Compostela, presidente de Puntogal e membro da Real Academia Galega, entre outros cargos. Ademais, o propio Manuel González xa foi, hai 20 anos, no 2004, o coordinador dese primeiro Plan Xeral de Normalización Lingüística. Falamos con el para saber como se atopan nesas comisións de traballo e cal vai ser a súa folla de ruta. Levei unha alegría e quedei ilusionado porque dixen, por fin hai unha conciencia de que hai que facer algo para cambiar o rumbo do galego. Por fin, ese consciente de que se seguimos con esta tendencia, a verdade, podemos chegar a unha situación que vai ser de difícil retorno. Diante desta oportunidade da actualización do Plan Xeral de Normalización Lingüística, tes unha posibilidade que é mirar para outro lado, deixar, a ver, contemplar como pasan as cousas. Segundo lugar, berrar, protestar, que me parece moi lícito, pola situación actual do galego. E hai unha terceira opción que para min é a correcta, que é sair a sachar na leira ou coller o barco, iniciar a traversía para poder botar as redes. Na elaboración, no proceso de elaboración do Plan Xeral, vai haber 11 comisións. Estas comisións teñen que ter sempre vías abertas á comunicación coa sociedade. Chamar a entrevistas persoais a referentes importantes de cada un dos sectores. Deixar unha vía aberta a toda a sociedade. En cada comisión vai ter que, en primeiro lugar, establecer unha serie de áreas dentro do sector. O seguinte paso vai ser establecer uns obxectivos xerais de cada sector e uns obxectivos xerais de cada área. E, a partir de aí, o que se vai facer é un exame, mediante a consulta de moita xente, de cales son os puntos fortes, é dicir, cales son as fortalezas, e cales son os puntos débiles que hai para a implementación, para, digamos, a normalización do galego dentro de cada un deses sectores, dentro de cada unha desas áreas. Unha vez que as comisións sectoriais elaboren estes informes, pasarános a comisión técnica revisaráos e fará o informe final que será, digamos, o que se presente para a súa aprobación. É importante que as medidas non queden simplemente enunciadas, porque para que unha medida sexa eficaz ten que ser unha medida que sexa viable, que sexa realizable, e para iso hai que prever o custo económico que ten, quen vai ser o órgano executor responsable e, por último, as medidas deben levar tamén previstas un procedemento de posible avaliación do seu resultado. Pasado un tempo, deben de ser avaliables e ver se as medidas funcionaron ou as medidas non funcionaron. Eu creo que hai que cuestionar todo. Cando digo todo, está incluído tamén o decreto de plurilingüismo.
Pero eu creo que sería tamén un erro obsesionarse co decreto de plurilingüismo. A mí o decreto de plurilingüismo non me gusta, pero pensar que co a abolición, digamos, ou coa derrogación do decreto de plurilingüismo se vai solucionar todo, creo que estaríamos bastante enganados. Iso é o que teñen que examinar as comisións, precisamente. Non sei se derrogar o decreto de plurilingüismo, pero no decreto de plurilingüismo hai moitas cousas que evidentemente demostrouse neste momento que están tendo un efecto contraproducente na escola. Entón, iso a comisión ten que abordalo, ten que afrontalo dunha maneira clara e dicir, no, mira, isto hai que cambiálo. O galego, pois, estamos nunha situación privilexiada, porque estamos, digamos, nun camiño en que podemos servir de ponte cara a un gran número de países cun potencial de poboación enorme, cun potencial económico tamén moi amplo. Estou pensando, por exemplo, en Brasil, pero non só en Brasil. Entón, claro que temos que examinar todo iso e que temos que potenciar todas as posibilidades que o galego nos ofrece para abrirnos ao mundo da lusofonía en xeral. Hai que traballar tamén a favor dunha lei de linguas do Estado, porque nós pensamos no galego, o galego é o galego de Galicia, esta lei é para o galego, este plan é fundamentalmente para o galego de Galicia, pero temos tamén galego en fora de Galicia. Eu creo que, ademais, o coñecemento e o recoñecemento de todas as linguas do Estado debémolo tratar conxuntamente cos vascos e cos cataláns para tratar de influir no goberno central en que se adoten medidas para que haxa unha maior receptividade en todo o Estado con respecto ás outras linguas. Hai que buscar espazos de diálogo, espazos de colaboración en que todo o tecido social máis ou menos organizado teña cabida e que se lle asinen tarefas, que se lle abran vías. Eu creo que a querencia polo galego segue intacta, ou polo menos segue moi alta. Hai sectores que non teñen nada en contra do galego, pero que se deixaron levar por esta inercia, estarían dispostos, de verdade, a implicarse se lle indica o camiño, presentar a reivindicación do galego dunha maneira firme, pero dunha maneira alegre, dunha maneira afable, porque moitas veces parece que os que defendemos o galego, pois que estamos sempre de mal xenio, que estamos protestando, que estamos montando. Temos que ter seguridade do camiño cara onde queremos ir. A transmisión familiar é fundamental porque é o maior garante de que despois eses nenos que aprenden a falar galego na casa van ser galegos falantes de maiores. Aproximadamente un 90% das persoas que aprenden galego na casa pois son galego-falantes habituais, mentras que creo que é sobre o 7% ou así dos que aprenden o galego na escola ou fora do ámbito familiar pasan a ser galego-falantes habituais. A transmisión familiar é un ámbito onde é moi difícil actuar.